O Concelleiro de Cultura de Porto do Son, Manuel Deán, de Am, vende facer público o programa cultural para este mes de novembro e que por primeira vez dará el oxo a cultura musical. As actuacións musicais terán cabida na Casa da Cultura de Porto do Son, Porto Sin e Xuño, e será este venres 13 de novembro cando comece Andaina. O Concelleiro especificou os detalles do programa. Entón, as actividades empezarán na Casa da Cultura de Porto Son, o venres 13 de novembro, e actuarán a Coral Canta Campaña do Concello de Sada e tamén atuará a Coral Vixen do Carmen de aquí de Porto do Son. O sábado 14, o horario, en horario empezará a xoito da tarde, e o sábado 14 teremos a rondalla Trovadores de Ares e a banda de música de Camaño, aquí tamén na Casa de Cultura en Porto do Son. E o domingo teremos a Coral Polifónica de Ribeira e a Coral Polifónica de Noia. Depois na Casa de Cultura de Xuño teremos o sábado 21 a actuación da banda, da banda de música tradicional suevia, aquí de Porto do Son, e teremos eh, tamén o sábado 22 outra vez aquí na Casa de Cultura de Porto Son pois a coral do Instituto Vixen do Mar de Noia e as actuacións tamén da Escola de Música Municipal de aquí de Porto Son e tamén a colaboración da Escola de Música Moderna e para finalizar teremos eh, coincidindo cas festas de San Andrés de Porto Sín o 28 de novembro tenemos na Casa de Cultura de Porto Sín a actuación do Grupo de Baile Tradicional Anduriña de aquí do Concello de Porto do Son e tamén a Asociación Folclórica eh, Chorimas de Queiruga. As actuacións que non teñen un custe para o Concello serán de balde. Agardase asistencia masiva en Porto do Son, onde se poderán chegar a encheras máis de 300 butacas.